Somos Hipócrita Teatro e ímonos a presentar un trociño da nosa próxima montaxe. Emperador, que pensas? Fala. Galerio. Estás a gusto, Galerio? Ai, pero que Augusto. Que Augusto estás, Galerio, coa que está a caer. Oh! Por Minerva, fermoso recuncho, con este loureiro tan frondoso e elevado. Non pode ser máis agradable a súa altura e a súa sombra. E como ademais está en plena flor, seguro que dele este arrecendo que inunda o ambiente. Pero ti te crees que esta maneira de comportarse o César cos tempos que corren? O César pode facer o que lle saia dos cataplins, que para iso é o César. Baixo o loureiro mana tamén unha fonte deliciosa, de fresquísima auga. Polas estatuas e figuras parece un santuario de ninfas. Con todo, o máis fermoso deste bosque de loureiros, este céspede, que en suave pendente parece destinado a ofrecer unha almofada na que repousar a cabeza de forma pracenteira. Ai, vaya un exemplo para o seu povo, todo o día dormindo e roncando, como un coche. Pois mira que a ti, que faz ti? O día bañándote en leite de burra. Desde que se puxe de moda están os escravos ata os narices de muxir borricas. E mentras, os bandullos do imperio mortos de fame. Se o povo ten fame non é por falta de leite de burra, senón por mal goberno. E se ti te bañaras de cando en vez, non terías o problema que tes. Se cho corramentar o do meu problema. E como se entere alguén vou ser a moza de todo o imperio. Claro que ao mellor conseguimos solucionalo pronto, non si? Como non pidamos axuda a un especialista, iso nin o soñes. Falando de soños, que estaba a soñar eu cando chegaxe? Xa empezamos cos soños. Que estaba a soñar, que estaba a soñar? Ai, deixa, o máis vale que non o recordes, que como sexa algo malo, despois non hai quen te ature con esa manía que che entrou de creer nos soños premonitorios. Pero que estaba a soñar eu, Pois non era nada bo, Non. Non o recordes, de verdade non vale a pena. Si que o teño xa aquí, que está xusto aquí, non. Pois esqueceo. Ai, non! Non! O que me temía. Algo malo, non si? Malo! Peor! Manai que o fixo. Será posible? Será desgraciado? Pero quen? Vittorio. Quen? Vittorino. Non caio. Ai, Caio Vittorio Vittorino! Caio Vittorio Vittorino. Ese galán, ese corpo, ese home. O noso anfitrión, si, que pasa con el? Pois soñei, eu soñaches? Eu soñei que me apertaba as cachas. Que soñaches o que? Que me facías beiras, muller, que me facías beiras. Sí, ri, que a cousa para rir. Galerio, por favor. Vittorio Vittorino é centurión da Lexión Séptima Gémina e ademais ten 6 fillos. Sí, e que? Eu diso non me fío. Ademais ten 6 fillos, sí, pero como se chaman? Quen? Seus fillos, como se chaman? Pois Adriano, Domiciano, Vespasiano, Segue. Emiliano, Valeriano e Trajano. E iso non che di nada? O que? En que rematan todos? En ano. Aí o tes, ese tío ten obsesión co ano. E ti que? Galerio. Ti tamén tes obsesión co ano? Caio Galerio Valeriano Massimiano?
non che parece que podería dicirse que todo o imperio está obsesionado? Galerio, por favor. Victorio Victorino está a comportarse como un verdadeiro anfitrión. Por iso mesmo. Isto é unha parvada. Si, parvada? A ese desgraciado boto os leóns mañá mesmo. Pois non esquezas que é un excelente recadador de impostos. Iso é certo. Non será doado sustituído. Deixa de dicir barrabasadas, Galerio, que dende que chegamos a Lucus Augusti métenseche cousas moi raras na cabeza. Nunca mellor dito. Non pensarás que se van cumprir todos os teus soños. Que non? E por que non? A ver, lembras o que pasou cando soñei que me cagaba dormindo? Sí, claro. E que pasou? Conta, que pasou? Que te cagaches na cama. E lembras o que soñei, o que pasou cando soñei que poñía un ovo? Como non vou lembrar? E que pasou? Di, que pasou? Que te cagaches na cama tamén. Vale, pero casi o puxen, E lembras o que pasou cando soñei que me mordía unha serpe? Lembro. Que pasou? Di, que pasou? Que te mordeu unha ovella. E o meu problema que? Que me dis do meu problema? Soñei con el cando viñamos de camiño e despois da primeira noite dormindo aquí espertei con el. Pero iso, xa che advertira eu que che ia a pasar. Por porco. Que se te bañaras de cando en vez non terías o problema que tes. Ai. Ben, por certo, voume dar un baño. Ves comigo ás termas? Outra vez? Sí, outra vez. E a ti non che viría nada mal poñerte un pouco a remollo.